San Rosendo, lles mostrarán a Casa dos Poetas e pola tarde as levarán ao burgo medieval de Vilanova, un pobo que está aquí a pouco máis dun quilómetro de distancia e que este ano ademais foi declarado a través dunha asociación que hai en España pois como un dos pobos máis bonitos de España. Pois tamén o van a poder visitar e disfrutar pola tarde. Así é que, nada, que disfruten deste momento, que disfruten deste día. Moitísimas gracias por estar aquí sobre todo que se marchen con unha sensación que para min é a máis importante, porque é o que me pasa a min cada vez que vou a Santo Tirso. A nós vincúlanos a través desa figura. Eu xa teño ido alí dende hai 7 anos con motivo do San Bento. Estarei unha vez máis orgulloso o día 10 de representar ao meu pobo alí en Santo Tirso. Ora, muito bom dia a todas e a todos. A primeira palavra vai para vocês todos e grato por perceber que acederam ao convite da Câmara. No fundo, o que quisemos fazer foi dar um miminho e habituar-nos. Alguém falava pelo caminho que nós somos uma verdadeira família lá no agrupamento. Alguém me dizia, disse, eu quero mesmo que vocês sejam uma verdadeira família todos, não é um agrupamento, são todos os agrupamentos. Portanto, isto é apenas um miminho, espero que desfrutem. Nós tentamos trazer aqui a uma terra bonita e por isso é que o António Puga estava a dizer ao meu amigo Alberto, de facto esta é uma terra, já perceberam, carinhosa, é espetacular, mas depois com gente carinhosa, espetacular. E por isso cumprimento aqui o meu, ele diz às vezes o meu irmão, e o meu irmão António Puga, porque é assim na vida, mas cumprimento e agradeço a recepção que nos fizeste aqui, a forma amável, simpática, como nos recebes sempre, grupo após grupo, que cá venha. E, portanto, espero que vocês gostem, que desfrutem, mas eu tinha mesmo que agradecer ao António Puga, porque ia-vos dizer que, tal como vocês nos vossos trabalhos, eu digo isto muitas vezes, a gente tem duas formas de viver a vida. O trabalho na nossa vida é com felicidade ou com infelicidade. Se queremos ser felizes, nós temos que, às vezes, deixar de tanto formalismo, de tanta hierarquia. É que a gente sabe qual é o papel de um, que um é assistente operacional, que o outro é assistente técnico, que o outro é professor, o outro é diretor, ou é vereador, ou é presidente de Câmara. A gente sabe disso. Aí no medio, no frente, é a presentación do neno no templo ou a circuncisión. Á nosa izquierda temos o nacemento. E alá arriba, á dereita, vedes alá arriba? Á dereita de todo temos a adoración do... Todo o mundo e non se entende moi ben. Eso debeuse a porque cando os monxes marcharon, púsose todo á venta, como sucedeu en Portugal. Aquí a xente máis rica comprou as terras arredor e isto quedou todo perdido e abandonado, hasta que despois da forza que vos explicaba antes, conseguiuse que a Cámara comprara esa parte e a Xunta de Galicia co tempo comprou o segundo claustro. A iglesia volveuse a abrir, volveu a ser parroquial. E aqueles veciños que vivían aí no fronte, porque xa existían veciños cando os monxes benedictinos vivían aquí, foron os que sempre estuveron pendientes, vigilantes, e sempre cuidaron do seu interior. Por eso, retablo maior, os retablos menores, o seu coro, as súas portas do trascoro, todos sorprenden o visitante cando chega ata aquí, ata Celanova. A parte do coro é moi curioso porque foi feito por artistas castellanos. Aí vos, a parte de arriba son diferentes santos. Unha baranda que era onde estaban os novicios. Claro, que pasaba? Cando salía o sol, os novicios salían cara ao balcón. E decían que eran como os pitiños. O burgo medieval de Vilanova dos Infantes, a vila medieval de Vilanova dos Infantes. Esta vila sigue... Esta parte de abaixo non existía. Digamos que este ten o doble de capacidade que tiña o outro claustro, non? Imos subir agora á biblioteca, era outra maneira de distribuir os libros, non? Esta biblioteca, a día de hoxe, claro, desde que foi a dos monxes xa pasou moito tempo, hoxe en día adaptouse para os libros que temos actualmente e témola pois un pouquiño para os rapaces do instituto, non? Aquí, esta biblioteca fanse un montón de actividades, de feito, teñen recibido un montón de premios polas actividades que fan para. Publicidade.